Ola, que tal? Como están? Benvidos a unha nova entrevista. Hoxe contamos connosco con Carlos Andrade, presidente da Asociación Cultural Xironsa de Corbellón, en Cambados. Moi bons días, Carlos, gracias por Hola, vir. moi bons días, un placer. Bueno, novo presidente, verdad? De Xironsa, Sí, recén estrenado. recién estrenado, estamos aí, estamos arrancando. Aínda non é oficial ou como están eses trámites? Estamos en trámites porque habíamos presentado un cambio de directiva, isto hai que facelo todo a través dos organismos oficiales, como é obvio, e entonces aí nos consideraron unha directiva nova, tuvemos que volver a refacer os papeles, mandalos, parece que todo vai ben, pero bueno, estamos aí. Está iniciando. Como foi isto de dar este paso de coller a directiva? Como viviu? Bueno, o de coller a directiva, eu levo moitos anos metido dentro da asociación, como ben conoce a xente por aí, e por un cambio do presidente, por obvio, é obvio que ele político non pode estar dentro da o que saleu, entonces, bueno, pues me elixiron a min, bueno, aunque non quería, alguén ten que Non votar quería. máis, non quería. Foi un pouco forzado. Un pouco forzado, pero bueno, xa máis que nada por collela así tan rápido, entonces buscaban unha persoa que tuvera pois algo de coñecemento xa dentro desto, non? E logo tens que ter unha capacidade tamén de ter tempo e tal, eu pola miña profesión que me permite un pouco, pois aí está botando unha man. Porque cantos anos levas vencellado a Xironsa? Eu estuve en Xirosa desde o ano 94. Que xa son moitos. Non sempre estuve dentro da asociación porque por motivos de traballo pois estaba fora, pero bueno, sí, a miña muller estaba, os meus fillos estuveron sempre e sempre unha relación moi boa con Xirosa. E como afrontas esta etapa? Con ilusión, supoño, cales serían os principais proxectos desta nova etapa? Sí, bueno, sigo coa mesma ilusión que tuve ao principio, non? Sempre que a asociación se vexa, que estemos facendo unha cousa que a xente lle guste, bueno, non pretendo poñela arriba porque non somos revenidas, por decir algo, pero sí que se nos faga ver, temos unha gran cantidad de seguidores nas redes sociales e iso, e queremos que isto que siga pois adiante, non con formato que non somos, xa digo, algo moi grandioso, pero sí se nos nota, sí a xente nos reconoce por aí, nos ven, gustamos, bueno, pois aí é onde queremos traballar. Claro, é que precisamente quería preguntarche polo festival, o Festival Xironsa, que é unha das actividades vosas, digamos, máis coñecidas, que o ano pasado non se puido celebrar, bueno, pois non sei se por falta de apoios económicos, contame un pouquiño como vivistes isto desde dentro. Vimos un pouco do que foi, nos fixemos aquel festival tan grande que nos chamara moito con Herdeiros da Cruz, que parece que xa todo iba a ser, pero bueno, para facer un tipo de festival así económicamente é moi difícil, porque se gasta moito diñeiro, entonces se non tes unha axuda por parte das administracións, aparte de que nós contamos co comercio local que nos apoia moitísimo, o sea, colaboramos moi ben e tal, pero nós necesitamos algún tipo de financiación tamén aparte para poder soportar eso. Entonces hubo un baixón aí por parte das administracións, o Concello e tal, entonces quedámonos un pouco atrancaos. Entonces nós non podemos afrontar ese gasto e nos quedamos, digamos, con un festival que quedou xa nas raíces, o sea, na comida da xente de Xirosa e pouco máis. Agora pretendemos relanzalo, non volver a facer o que facíamos, pero sí, polo menos, pois digamos, ter un día ou dous, dependendo un pouco de como nos vayamos, pero bueno, así xa algo que se nos Pois iso, vexe, que estemos aí. este ano sí se vai a facer. Este ano sí se Algo vai un a facer. pouquiño Sí, con se vai a cambios, facer, non? sí. Algo máis pequeno. Sí, o que quizás. fixemos, unha das cousas que fixemos, que quero comentar, foi a cambiar a data, porque nós estamos facendo o festival en agosto, a finales de agosto, e sempre nos viña xa un pouquiño tarde. Entonces decidimos cambiarlo ao mes de xulio, collelo a principios, que é unha época boa, xa cando están as vacacións nos institutos, colegios e tal, para que a xente poida disfrutar, aproveitamos máis a luz, contamos que por aí que estén, ou incluso o clima un pouquiño mellor, e aí o vamos a encaixar. Este ano, en principio, se todo vai ben, o 6 de xulio estaremos aí 6 de xulio. estamos aí dando voltas, pero aí estamos. E que podemos contar do que vai haber? Bueno, pretendemos pola mañán, en principio, pues, ter un par de grupos, facer pasarrúas, ter un pequeno concerto, que é unha colaboración que temos coa banda de música de Ribadumia. Logo, pola tarde, bueno, durante a comida, estaríamos sempre, como sempre, que temos o que te cagas, eso que non se perda. E logo pola tarde, pois, un pouco para entreter os nenos, a xente maior, a sobremesa, pois ter ao mellor un circo ou algo así. E logo xa, a parte da actuación da propia de Xirosa, que hai que contar que estamos aí tamén para facer algo de barullo, pois teríamos dous grupos, un grupo pois a nivel, non podo dicir nombres porque non temos nada pechado, non? Pero un grupo xa a nivel así, digamos, galego ou tal, e ao final, pois cerrar con un grupo pois local, cunha música para relaxarnos e aí a unha da mañán ou aí terminar xa para a cama. Esa é un pouco a idea que temos. E creo que sí, que vai salir adiante así. Claro que sí. E por que é tan importante para vos
seguir facendo o festival? Que supón para a vosa asociación? Para a nosa asociación, seguir co festival significa que estamos dando un paso sempre coa cultura na man. O sea, non naceu en Xironsa sempre co xeito de ter os nenos ocupados, telos entretidos, darlle formación. Entonces, eso dá, eu que sei, unha sensación familiar, o sea, telos un pouco... Estou falando de nenos, estou falando de xente moi maior, o sea, nós temos xente desde Villagarcía ao Grove, que é moita distancia, temos xente desde 4 aniños hasta 83 anos, o sea, que son unhas edades, mulleres e homes, temos baile, temos gaita, temos pandereta, temos todo. Entonces, facer esta festa, donde todo o mundo poida disfrutar, o sea, todos terán o seu momento, ou teremos o seu momento, os que traballan ou traballamos, non? Pero iso é o que queremos conservar, que haixa esa unidade, que isto que se siga levando, a xente que se siga formando neso, porque se estás dando cultura, sabes que te estás quitando problemas da rúa, non? Está claro, totalmente. Sí. A formación que dades en música, en baile, entón, hai para todas as edades, polo que para dices, todas non? as edades. Podes empezar cando un xa é maior? Quero dicir, pode empezar agora a aprender a tocar, a gaita, a pandeireta, a bailar? Hai xente que está empezando, despois de xubilarse, con 60 e tantos anos, e dice, pois me interesaba, pois, ir a pandeireta, que non é un instrumento fácil de tocar. No, por eso digo. Facer ruido, sí, pero tocar a pandeireta por eso pregunto. Tampouco tratamos de que... Está salindo xente moi boa, temos xentes que incluso crearon grupos e están aí no mercado, e, bueno, traballan moi ben, pero hai xente que van solamente por dicir, oye, pois mira, vou pa ali, aprendo un pouco e facemos unha furanchada cada X tempo, que son por estar reunidos e tal, e o pasamos, ben? Tocarei mellor ou peor, pero estamos aí, en vez de estar, pois, oye, por aí, ou na casa ou mirando a tele ou calquer cousa. Perdón, no sofá ou así, pois estou aí e funciona moi ben. E como se distribúen estas clases? Que cando as hai? Estas clases, excepto o lunes, que temos lo de descanso, porque os mestres necesitan descansar. Logo, martes temos mañá e tarde, mércores temos toda a tarde, estou falando de que temos profesoras e profesores, o sea, non é a mesma persoa que dá clases para todos. Nós temos xente para dar clases de baile, clases de, incluso canto, que tamén se está facendo, e iso, pandeireta, hubo acordeón, que hubo que suspendelo, porque, bueno, hai xente que, alguén que enfermou e tal, e coa pandemia quedou, sabes, que viña xente tamén de Sanxenxo e tal, entonces estar pagando e non cubrindo as clases viñanos un pouco apretado nese baixón. Querémoslo retomar, pero, bueno, de momento non hai xente. Pero, bueno, facemos eso, gaita, pandeireta, facemos baile, e hai varios horarios. O sea, desde martes a venres, todos os días hai clase, todas as tardes hai clase, hasta as 11 da noite. Entonces, vaise facendo por idades e por... Teñenos repartidos os mestres así, e logo por progreso, claro. A xente que vai, hai uns pequenos que van moi ben, pois se xuntan con aqueles maiores que van ben, e se fai un grupo, e aí andamos. E despois saídes a actuar a moitísimas festas, moitísimos... Non sei se sabes, máis ou menos, cantos eventos podedes facer o ano, cantas... Bueno, non sei, pero estamos en 20 e tantos eventos por aí. Temos agora, por comentar un que saleu ayer, que nos vamos para Mondariz, o sea, para a zona de Mondariz, non? Un sitio que se chama Sabaxáns. E despois toda Galicia ou...? Normalmente procuramos non ir moi lexos, porque nos encarece. Claro. Nos encarece. Entonces, para unha asociación, ter que contratarnos un autobús e pagar, eso si lle vai un pouco fora de manga, o que nos pasa a todos. Pero, bueno, sí, vamos por todo Galicia, non, vamos incluso, temos a veces intercambios, vamos a Portugal, vamos... Sí, é o que queremos un pouco facer eso, non? Ir un pouco cruzándonos con outra xente, cambiando impresións, e, bueno, estar aí. Claro, ese ambiente tamén supoño que tamén é interesante, máis É moi interesante. Os intercambios con... Fai anos temos chegado, pois mira, chegamos aos sitios máis lexos en Portugal, foi Coimbra, en España foi en Murcia. O sea, que temos viaxado en Soria, en moitos sitios facíamos ese tipo de intercambios. Que pasa? Que subeu tanto o coste da vida e tal, é un pouco complicado. E alguén que estuvera pensando en anotarse, o que sea, algunha clase de algo, como animarías? Que lle dirías? Pois nada, que nos veña a ver, que é gratis, o primeiro mes pode vir ali, estar connosco e mirar como facemos, como pasamos, como nos rimos ali e tomar a decisión. Non hai idade, nin hai o que quere vir, paso ben, punto. E facedes algunha outra actividade máis alá da música, do baile? Sí, facemos actividade, facemos salidas culturais, por exemplo, a veces, cos nenos, excursións programadas, pois, oye, dicir, vamos ao Monte da Curota e vamos mirar o castro de non sei que, e por aí, bueno, pois se fan ese tipo de excursións, ou leválos a Areoso, os chavales en Calla, que pasaron un día. Tuvemos recentemente, pois, por exemplo, un curso ali no local de RCP, o sea, para que a xente
se forme, que vamos a facer outro curso máis para outros temas así, e sempre, bueno, pois, cousas que nos interesan a todo, que creemos que están ben, e ao final nos unen. Ujú. Do que se trata, estar É o aí. que... Sí. E desde un grupo de música así tradicional, como vedes o boom que hai agora de grupos de música tradicional, pero un poquinho dándolle un poquinho unha volta, non? O que sei, as tanxugueiras, todo isto que está xurdindo agora, como vedes? Home, vémolo moi ben, o sea, non quepa dúda, é algo que nos emociona, non? O sea, Ujú. que vexas que se está levando a túa lingua por aí, que se está dando que se está dando a conocer por aí e tal, é algo moi interesante. Ujú. Nós seguimos ese proceso. Pero bueno, eu creo que non tratamos de sacar estrellas, o que si nos temos aí moi metido é que a xente que se vaya metendo neso e tendo unha cultura deso. Logo, que hai os destacados que salen, pois mira, aproveitalo e flotade, non? Que é o Entón, máis... aproveitar o tirón ese que hai Aproveitar agora. o tirón, sí, sí. E xa para ir terminando, quería preguntarche, porque pode parecer un pouco que mellor a música tradicional, como que xa damos por feito, non? Que xa está aí e que non hai que facer nada por conservala ou por coidala. Que dirías, que mensaxe mandarías Eu diría sobre isto? que iso, que hai que mantelo e traballalo desde sempre. Non dalo por feito Desde mellor, sempre. non? Nós temos unha planta, e unha planta, se non a regamos, se non a cuidamos, se desmadra, se abandona e brota por todos os lados. Eu creo que a música tradicional e a cultura temos que levala sempre, tela aí presente e mimala desde o primeiro momento. Hasta do primeiro ao último. Eu creo que, como que falábamos antes, non hai unha idade para estar dentro das actividades, non? Mentres poidamos, estamos aí. Entonces eu creo que hai que fomentala a nivel das administracións, a veces que nos parece que fan un gasto, que gastan moito diñeiro coa cultura. Eu creo que daí, se o pensaran ben, os políticos de calquera bandeira, estou falando en xeral, creo que era unha boa inversión gastar un pouquiño máis nesas partidas, porque a xente que está en actividades de cultura está dando un beneficio, non están dando perdas, ou non estamos dando perdas. Todo aquel neno que non este tirado aí con a maquinita xogando con teléfono, que sí que teñen que ter o seu momento, obvio, pero non están collendo vicios raros, eu vexo pola xente que nós temos ali, que sale de todo como as plantas do campo, non? Pero unha maioría da xente velos que están na universidade, cando regresan, se xuntan, e vamos pa ali pa Xirosa, tocamos todos xuntos. Eso faite grande. Sí. Eso nos fai grande a todos. Por eso digo que non está todo feito en cultura. Eu creo que a cultura hai que mantela. Mantela sempre, sempre, todos os días que se poida. Non hai que andar coa gaita colgada ao lombo tampouco, pero sí que debemos de fomentala e estar sempre aí con ela, en todos os campos. E coidar o que temos tamén. Coidar o que temos é importantísimo. Perfecto. Iso que vexo. Moi ben, pois con iso quedamos, Carlos. Moitísimas gracias Gracias a vos por vir. por ofrecernos este momento. Nada, e que vaya todo fenomenal, que saia xeneal ese festival. Moi ben, estaremos en contacto. Moitísimas gracias. A vos, bo día. E moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na seguinte entrevista.